Un ano máis, a Asociación de Empresarios da Pobra, en colaboración co Concello, volve a organizar o concurso de tapas Destápate, co obxectivo de dinamizar a hostalería durante unha época de gran afluencia de visitantes á vila, como é a Semana Santa. A iniciativa súmanse este ano 10 establecementos, unha cifra lixeiramente inferior á de anos anteriores, que ofrecerán aos seus clientes de xoves a domingo unha tapa especial a un prezo de 2 euros. Este ano participan estes 9 establecimientos que vou a nombrarvos, como é Café Bar 420, Hospedaje Curotiña, Café Bar Locus, Cafetería Galeón, Café Bar La Calle, A Cova da Vella, Café Bar Depende, Agro do Vento, Restaurante Cabío. Cada tapa saldrá en 2 euros, é unha tapa realmente moi ben elaborada, son unhas tapas moi ben feitas. Dende o Concello aplaudiron esta iniciativa de cara á dinamización da actividade económica da vila. O interés de dinamizar o noso Concello, de ser un atractivo tanto para a xente de aquí, para que sala e que se anime pois a pasear polo Concello e a consumir, evidentemente, porque iso beneficia a actividade económica e a toda a cidadanía, igual que o resto dos concellos veciños ou a xente de fora que poda ter interese en pasarse por aquí e disfrutar tanto destas tapas como o resto das actividades. Os clientes deberán conseguir alo menos 6 selos nos diferentes locais participantes para así poder entrar no sorteo de 5 vales de compra valorados en 50 euros cada un. O sorteo para coñecer os gañadores terá lugar o 6 de abril, ás 8 da tarde nos propios locais da patronal pobrense.